A miña primeira relación co idioma galego foi a través dos meus pais, que eran galegofalantes como moitos veciños do barrio. Como eu son de Ferrol, a miña primeira relación coa literatura galega foi a través do canto. Na casa, nas festas do Nadal ou no verán na romería de San Pedro, por exemplo, cantábamos cancións corais en galego. Sobre todo poemas de Curros musicados por Chané, como Os teus ollos ou Unha noite na eira do trigo. Pero tamén cantábamos cancións como O Galopín, O Quer que lle quer, San Campio, doutros poetas galegos e cancións populares como Mociños de Iglesia Feita, A Revieira, Eiquime abrigo que chove, etc., moitas delas de letristas ferroláns. Pero na casa dos meus pais non había libros. En realidade non había nada. Meu pai saíra do cárcere no 1941, pasara un ano na cama curando unha tuberculose e no 43 nacín eu. Meu irmán tiña 21 anos e miña irmá 17. Meu irmán quería superar a frustración e a anguria da guerra e da represión e cando eu nacín marchou a Madrid. Co primeiro salario que cobrou mercou unha preciosa edición do Quixote que regalou aos nosos pais. De xeito que eu aprendín a ler no Quixote, que estaba escrito naturalmente en castelán. Aos 13 anos entrei en relación coa literatura galega cando fun a clases de francés cun republicano do meu barrio que estivera preso con meu pai. Chamábase Arsenio Espilla e, ademais das leccións de francés, deume leccións de todo o que a min me interesaba. Con el coñecín a Darwin cando nas universidades españolas se falaba aínda e se daba valor científico ao libro da Xénese. Resolvín moitas das dúbidas que tiña en materia relixiosa e descubrín a Rosalía, Curros, Castelao, Cabanillas. Cando no poema que abre o libro Aires da miña terra de Curros lin aqueles versos adicados ao idioma galego que din: idioma en que garulan os paxaros, en que falan os ánxeles aos nenos, en que as fontes aloucan e marmullan entre as follosas árbores os ventos. Non, ti non morrerás, céltica musa, nada da Suevia nos chouzales peitos, último amor do pálido Macías, atravesado o corazón cun ferro. Fecundo nume do único rei sabio que no solio de España tivo asento, arpa inmortal da doce Rosalía, do infortunado Añón himno postreiro. Ti non podes morrer, eso quixeran os desleigados que te escarneceron, mais ti non morrerás, Cristo das linguas, non, ti non morrerás, ou Nazareno. Apóstol teu, anque o máis ruín de todos, pra onde quer levarei teu evanxeo, o fatelo vistindo de ignominia que pra mofa nas costas che puxeron. No teu nome, por terras e por mares ofrecerei paz e saúde aos enfermos. Falareilles da patria aos desterrados, de liberdade e redención aos servos. Anunciarei o día do teu triunfo por cidades e vilas e desertos, e se por te anunciar me apedrearen, indo morrer te mentarán meus beizos. Hoxe, paréceme un poema romántico e melodramático demais, pero con 13 anos púxome a carne de galiña, e aquel día souben que xa sempre tería que falar, pensar e vivir en galego.